Rianxo foi o punto de encontro escollido para a xuntanza entre o conselleiro de Economía e numerosos representantes do empresariado do Barbanza. Ali o responsable autonómico tomou nota das necesidades transmitidas polos representantes das patronais nesta etapa de recuperación na que a aposta pola formación e a innovación é clave para a competitividade das empresas. Estamos nun contexto onde claramente a innovación e claramente a formación son dos elementos claves na consolidación económica de Galicia. En ese sentido, todo o noso tecido productivo ten que estar acompañado e, polo tanto, establecer as pancas que permitan que efectivamente a nosa industria conservera do Barbanza, o noso sector turístico, o noso sector comercial e de servizos teñan unha resposta en términos de esas necesidades. Durante a xuntanza, Francisco Conde informou das diferentes liñas de axuda que a Xunta pon a disposición de emprendedores e autónomos. A principal novidade é a liña de instrumentos financeiros innovadores para apoiar proxectos relacionados coa industria 4.0. Hai un consumidor digital que demanda novos produtos, que demanda novas formas de comercialización, por exemplo, a través do comercio electrónico, e iso require unha reacción tamén dende o punto de vista empresarial. Por lo tanto, as novas tecnoloxías, a innovación e a formación son elementos nos que estamos a traballar e hoxe a Consellería de Economía da Xunta de Galicia quere compartir con todos os empresarios do Barbanza a través das súas asociacións cal é a realidade que estamos a vivir aquí no Barbanza e cales son, sobre todo, as medidas coas cuales podemos colaborar. Destacan, por outra banda, as axudas aos emprendedores no rural co programa Galicia Rural Emprende, aberto ata o 26 de marzo, con subvencións entre 20 e 70.000 euros para actividades non agrarias no rural. Ademais do apoio económico, a Administración ofrece asesoramento a través dos programas de coworking, que ao longo de 2 edicións xa permitiron o desenvolvemento de máis de 300 proxectos.